facemos unha valoración de punto de partida negativa. Entendemos que este incremento que nos está a vender o Partido Popular de un 1,5% en realidade é unha conxelación, porque só coa previsión de suba do IPC, de suba do custe medio da vida, pois iso xa vai quedar en absolutamente nada. Si quixera facer algún comentario a respecto do investimento territorializado que cae en Galiza e que en Ourense non trae nada novo baixo o sol, as mesmas promesas repetidas de sempre e ningún compromiso en claro. A proba é de que de 13 ministerios temos son investimentos en cultura e fomento, investimentos repetidos e que desde logo non van cubrir as necesidades de Ourense. Un paradigma e un exemplo do desatendemento e do agravio que hai coa nosa cidade e coa nosa provincia para o BNG é o que está a acontecer co Museo Arqueolóxico. Para nós é inconcebible unha partida absolutamente miserenta de 400.000 euros que non dan para pipas, que podría facer calquera administración e que non vai garantir que nun prazo de tempo óptimo este museo volva a estar aberto. É un museo que a miña xeración xa non coñeceu. Quero dicir, leva máis de 3 lustros pechados e algo que cun investimento moi pequeno para unha administración estatal podría estar disponible para todos os públicos. Non estamos a falar de ningún gran investimento.